Que tal? Moi boa tarde, Dios mío, canta xente. Dios mío. A ver, vamos a mirar, que anda por aquí a fillada, que xa vin eu dun plumazo. Que tal? Moi boa tarde. Moi boas tardes, soleadas de domingo, tropa. Pilar, que tal? Esperando con ansia a mestra. Xa te vou dizer eu. Hola, que tal? Pois encantadísima de estar aquí con vos un domingo. A ver se os enanos da casa non se acordan de min este rato. Cando é así, tesdes que facer palomitas. Palomitas, a peli preferida, xa está. Xa marchan. Vamos allá. Que tal? Hola, Mar, que tal? Javi, moi boas tardes. A miña primeira vez que estou nun directo. Rechispa. Javier, pois bienvenido. Sou mola tamén. Pois espero que esteas a justo. Moi boa tarde, Luz, que comunidade, que tal os carnavales? Eu dino todo, así, xa vistedes por aí nos vídeos que eu, pois, pasino pipa. Hola, que tal? E, bueno, que tal vos? Que tal vos? Espero que vos disfrazárades, porque hai costumbres que non se deberían de perder. O entroido é unha delas. Os carnavales non, o entroido. Aquí somos entroidos, choqueiros. Bueno, Pilar vai a preparar os jacobos mentras estaban a esperar, agora se está sentada, non, co cafeíño. Moi bo día, chegamos Carliña máis eu, chegaron á fillada, ves que xa vin eu, que tal? Que suerte poder tenerte aquí de nuevo. Eva, porque, bueno, estuve ocupada, pero xa estamos aquí outra vez de volta. Hola, José Luis, que tal? Desde Buenos Aires, a toda a xentiña de por alá. Un saludo tamén para Buenos Aires, que é sempre moi agradable encontrar aquí xente do mundo enteiro, xentiña do mundo enteiro. Na Serra do Galiñeiro estuvo un día espectacular. Os que foron á Arribada, a Baiona non, puderon ter mellor día. Son mala gallega se che digo que non sei o que é a Arribada, que me sona como se fora unha interpretación de unha conquista ou algo así, como a dos vikingos que hai aquí en Catoiro ou algo así. Pode ser. Que non o sei, explícanos o que é a Arribada. Monse, Otero, agora colles e faz un mensaje explicando, pois que non sepan o que é a Arribada, patatán, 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 patatán. Non pode ser moi largo o mensaje, que xa sabes que isto corta o mensaje e tal, pero, bueno, moi boa tarde desde Madrid, moi boa tarde, Eva, desde Cuntis dinos Rosa, Nelson desde Portugal, desde Vigo Lourdes, desde New Jersey, o sea, chegamos tan lonxe, me imagino que se chama CJ Mayo, desde New Jersey, chegamos tanto alá, pois que ilusión me fai. Tamén me fixo, xato aí, concho, o chisme este que se me move, tamén me fixo moitísima ilusión esta semana na radio que me puseron un mensaje de unha chavala de Portugal. Fixo unha ilusión ler un mensaje desde outro país. Que tal, prof? Que tal, Xavier? Moi boa tarde, Irene. Hola, Nuska, tamén es mi primer directo e estoy moi ilusionada. Ampa Chousa. Pois moi benvida tamén, espero que teas a justo. Hola a todos, buenas tardes, dinos Elvira, moi boa tarde, María del Pilar. Un beso para mí, máis para a miña mamá. Cando vexa mañán a miña mamá, xa lle dou un bico da vosa parte. Desde Arcade, que ben que hai directo. Agora sí, a ver, esperemos que agora... Bueno, sí que teño algunhas charlas por aí algún domingo, pero non lle teño que facer. Eses non van a poder ser, pero, bueno, o resto vounos a facer todos. A Arribada é a celebración da chegada da Carabela Pinta de América. Pero che dixo eu que era como unha celebración de algo así. Nuska, aquí no Morrazo. Carlos fálanos desde o Morrazo. Paco desde Noia. Moi boas desde Noia. Carmen desde Canarias. Mi madre, pero aquí temos hoxe un pupurrí algo interesante, A Arribada é unha festa jolglorio para comer e beber na rúa. Pois que motivo, parece
Pareceme maravilloso que teñamos excusas así para salir á calle a falar ca xente, a tomar as cañas e a comer uns pinchos e así, iso é maravilloso. O sea, que máis dá cal é a excusa? O sea, para mí pareceme genial. Moi boa tarde desde Barcelona, aprendo de todo e aínda gallego. Magda, pois moi benvida, vou intentar falar un pouquiño máis suave, máis despacio, digo, porque ás veces embálome e pode ser un pouquiño máis dificultoso para escoitar a xente, o sea, para tratar de que entendades a xente que non son desgallego parlantes nin vivides aquí. Quero darlle as gracias a Magda e a xente como a Magda que está intentando facer o posible por entenderme en gallego a min pareceme maravilloso. O sea, que haxa xente que queira entenderme, que non lle importe, que non todos sean sempre críticas, Dios mío, para os idiomas. Saludos desde Lleida, estás cerca, é a conquista de Colón. Bueno, iso non é moito para mí, non é moito de celebrar. Cando chegou a Pinta a Baiona, pois está genial. Entón, é en Vigo, lá, en Baiona. Saúdos a túa nai, que é atómica. Atómica, Carlos. Vale. Hoxe fun a Padrón a comprar o peramelón. E encontráchelo? Porque eu iba a ir tamén a Padrón, pero liaime a facer aquí outras cousas, que estaba un día tan bonito que dixo eu, mi má, é unha pena non aproveitar o día non só indo a pasear, non? Senón... A ver, escoita, estáme a botar a bronca a fillada porque me olvidei de disfrazala de Lolo. Perdonada, que este miércoles é o cumple de Carla e foiseme a cabeza por completo. O sea, que este miércoles, pasado mañán, día 1, 2, 3. 2, 3, 4, o sea, o 4 de marzo é o cumpleanos da fillada. Pois xa lle vamos a ter que mandar un bico agora e dicirlle que enhorabuena, felicidades, que o pases moi ben no teu cumple, que cumplas 1500 máis. Poucos dediños cara arriba, di Xavier, é verdade. E non sei se vos costa encontralo ou se vos olvida, pero por se vos olvida, que hai aquí unha xente moi bonita que sempre vos lo recorda, dadelle o dediño, que non costa nada. Non vos vai a cobrar nin chica nin patacón. Ola, é mi primer directo desde Lalín. Nelson, a rechispa, pero moita xente hai hoxe nova no directo. Iso está genial. Ainda que o resto da xente non sei onde vai, porque son de solo 89 personas, xa moi pouquiño, cando sempre somos sobre 200. Pero claro, tamén a culpa a teño eu por marchar estes domingos a facer outras cousas e non atendervos. É o que ten facenda que a atenda, e claro, se non a atendo é normal que vos marchedes. Vamos, xantiña, eu pido que lle deades, ves, Fátima tamén di que lle deades ao like. Dadelle o dedo que hai 78 personas e 33 dedos. Irene tamén vos lo repite, o sea, que porque se vos olvide non é, porque somos moitos a recordárvelo. Desde Fuerteventura, unha uruguaya, hija de gallego, que está no directo desta gallega que está en Galicia. E isto xa empeza a coller, como se di, dimensións estratosféricas. Nusca, a xente de Baiona saca as viandas da casa, pon un posto de comer e beber. Que me dis, Carlos? O sea, que a xente fai de comer na súa casa e depois pon a comida na calle e van comer á calle. Comen na calle. Non é que haxa unha festa gastronómica na que vayan puestos a vender a comida, sino que a xente saca a comida pa a calle. Pois acórdate po ano de invitarme, ó? Para ir eu tamén á arribada. Aquí estou en Colombia, pero hago lo posible por entenderte e me encanta además. Alicia merece unha mención especial. O sea, si me está escoitando desde Colombia, Alicia, moitísimas gracias por estar aquí. Non sabes o feliz que me fai que esteas aquí e que esteas intentando entenderme.
un bico enorme. Parabéns, Carliña, moitos parabéns, saludos desde México tamén, Santiago Mora tamén está por aquí desde México, moi boas tardes desde Mollet, e non sei onde é Mollet. Flora, dime onde é Mollet, que senón quedome ca incertidumbre, e non o sei. Boas tardes desde Río Torto, na provincia de Lugo, que tal, Cristina, que tal, como vamos? Vamos a tendo bo tempo, para empezar a preparar xa a terriña por aí por Lugo, porque claro, non é o mismo Lugo ou Ourense que aquí na costa. Que, por certo, pomes vou estar en Lugo, dando un curso, 4 días. Infórmate, porque vou a ir a Lugo. Quería, mira, a túa popularidade vai a máis, non vas a ter tempo de atendernos. Non te preocupes, Carlos, que tempo sempre hai. Xa lle sacarei ao sono, pero tempo hai de ter. Mira, a pregunta esta que nos está facendo Dolores Peón paréceme super interesante sempre, porque sempre mo preguntan moitísima xente porque crea moita, suscita moita curiosidade. É verdad que claro, teño que contestala moitas veces, cada vez que me preguntan. E dinos, Dolores, onde pode conseguir os búlgaros para facer o kéfir de leite porque vive cerca de Vigo. E mira, os búlgaros, quen os teña na súa casa, non temos problema ningún en regalalos, en donalos, en dalos. Non creo que haxa ninguén que se poña a vendelos, porque non se debería de vender, porque hai unha lei non escrita que di que non se venden, que se regalan, para iso xo regalaron a ti tamén. Bueno, pois o mellor que podedes facer, se queredes ter nódulos, é buscar de calquera parte do mundo que seades, dame igual que seades de México, de Lugo ou de Vigo, como é Dolores. O mellor que podedes facer é mirar na vosa zona, sobre todo a través de Facebook, vades a topar con bastante facilidade. Búlgaros Vigo, búlgaros Coruña, regalo búlgaros, e hai grupos en Facebook de xente que se mete aí pois para poñer recetas e así, bueno, como coida os seus búlgaros e como fai o seu kéfir, pero tamén para donar, o sea, dono búlgaros ou pajaritos, que tamén se chaman sobre todo en México, en Buenos Aires e así chamanlle tamén pajaritos. E non van a ter problema, non vas a ter problema en encontralos. Normalmente a través de Facebook e senón en grupos de WhatsApp que teñas ti calquera, da igual que sexa da AMPA do Colegio dos Nenos e Nenas ou que sexa de, non sei, en grupos que teñas comunitarios, preguntar, quero kéfir, alguén ten os búlgaros? Estou segurísima que vas a encontrar alguén moi cerquiña de ti que che poida dar. O sea, eu tamén xos daría, pero eu xa bastante teño con darlle a xente que é así de por aquí. Cando empeza a vir a primavera, que empeza a xente como a querer en tropellón, teño que criálos e irlle dando a xente a medida como os vou tendo logo, non? Pero, bueno, eu nos envío por correo. Enviar por correo unha cousa que está viva, sin control, sin... Eu mandar nos mando, dar non teño problema. Así que espero que os encontredes desta maneira. Mollet está en Barcelona. Mira, ti, pois non o sabía. Moitas gracias, Elvira. Hola, María Souto, que tal? Boas tardes desde Asturias, dinos Filo, que tal? A ver, non hai un de Baiona por aquí para explicalo. Nusca, ademais, a xente se viste con traxes medievais da época. Fun varios anos disfrazado, cunha pata de xamón ás costas. É a pata de xamón, porque co que pesa unha pata de xamón. E van tamén disfrazados da época, mira que guai. Con arco e con flechas. Joder, pois a ver se vos acorda de invitarme, que eu non sabía que existía iso. Eu quero ir a miralo. Quero ir a velo. Eu non vou ir con pata de xamón, xa vos aviso. Irei co bocadillo de xamón na mochila, pero ca pata inteira non. Hai postos nas rúas do casco vello.
fan chouripán, bocatas de xamón, panceta, fillós, leite, bolos, pan, aguardiente, comidas, bebidas, e tamén compras antigüedades. Ai, pois a mí mola eso. Veña, a darlle ao like, facedelle caso a Fátima, porque son de 73 likes e 100 personas, 110. Así que, veña, empezadelle a dar aí caña. Eu fui moitos anos á Ribada, aínda que este ano non fun, hai incluso barcos cara a Bayona dende Vigo a Cangas. Ah, que guai! O sea, facendo o polo mar como un crucero. Ah, que guai! E hoxe fixen tortiñas con kéfir, riquísimas. Aquí sí! Hai que aproveitar de como sea, o sea, eu tamén fago un montón de recetas. Vexo que todos dicides donde falades. A ver, vexo que todos dicides desde onde falades. Por aquí, dende a Arnoia, na comarca do Ribeiro. Levantámonos con xeada, pero logo un día chulísimo. Javier, sí que dicimos, porque é unha cousa que me gusta a mí particularmente, que a xente me diga hola, pois eu desde aquí está o tempo así ou tal. Non sei, gústame saber de onde é a xente, que depois non me vai acordar nin ao 80%. Pero do outro 20%, pois, vai-me acordando. E se mo repetides continuamente, pois sei de onde sodes máis ou menos. E, sobre todo, a hora de preguntarme algo sobre a horta ou plantíos ou podas ou así, é imprescindible que me digades de onde sondes. Non é que eu sea ningunha profesional, pero é importantísimo saber se na vosa zona hai xeadas ou se estades na beira do mar e non hai riasgos de fríos intensos ou así, entón sí que mola. Nusca, a pata de polo estaba... Ah, o pernil! Perdón, fixesteme rir. O sea que o xamón estaba xa comido, que só era o oso, e ibas co oso ao lombo e máis co arco de... Mira que guai. Carliña dinos, este ano conseguimos co vídeo da manzanilla sacar plantiñas de manzanilla, que guai, que guai. Están indo arriba que dá justo. Aconsellamos o vídeo a toda a comunidade, o meu vídeo, porque vídeos de como sementar manzanilla vai haber 5.000, pero vos cando queirades buscar un vídeo, poñedelle antes Nusca, na lupa de buscar poñedes Nusca manzanilla ou Nusca Herba Luísa, porque así levavos aos meus vídeos, que eu quero que visades os meus, que podedes mirar calqueras, que seguro que encontrades vídeos moi bons tamén, por aí, de xente que fai vídeos moi bons. Pero vos tenes que mirar o meu, pois son desde a miña comunidade. Mira, mis búlgaros, dinos Ana, ti terás que ir con un repolo. Vale. Ah, sempre é o primeiro fin de marzo. Pero marzo empeza hoxe. E hoxe é domingo. Co cal se é o primeiro domingo de marzo, esa foi onte, sería o último día de febreiro. Fállanos aí a lógica, Fátima? Mis búlgaros los encontré a través de unha herboristería cerquita de mi casa. Os sugiero que preguntéis en estes sitios. Bueno, pois mire, eso non o sabía. Pero, Ana, e venderonchos ou regaláronchos? Eso tamén me interesa. Pero está genial que unha herboristería faga este chollo, porque me parece un chollazo, o sea, manter os búlgaros vivos aí para regalarlos á xente, supoño que ellos venderían. Ana, venderonchos? Cóntame. Exactamente, sempre es fin de semana a primeros, ese fin de semana... Ah, o sea, que é o fin de semana, cando acaba o fin de semana, empezando en marzo. Non me vai a acordar, tenes vos que acordar vos de dixirmo, porque hice el outro día tu receta de tarta de queso con kéfir e estaba riquísima. Que guai, moito me alegra que vos salira ben. O sea, porque houve unha muller que lle saleu moi líquida. Eu me imagino que foi porque non colou o suficiente o kéfir, deixouno moi líquido. Entón, claro, moitos líquidos non lle cuajou. Pero de sabor estaballe rica, o que pasa que lle estaba demasiado como non compacta, non para coller camán como colleu a miña, por exemplo. Quedoulle como para comer con cuchara.
Echa, sí, tamén. En Arnoia hai vos pimentos, se non estou trabucado. Pois non estás trabucado porque pa min, mira, vou a contar un secreto, a mellor isto aos de Herbón non lles mola, pero a min os pimentos de Arnoia gústame bastante máis que os pimentos de Herbón. Bueno, non bastante máis, tampouco non tanto máis, pero foi un descubrimento, cando os descubrín, que eu non sabía nin que existían hasta fai, non sei, ao mellor 15 anos ou así, dixo eu, ai, que locura! Porque ademais son máis grandes, non? Cómense, son verde clariño e están como máis, son máis delgadiño ao mellor, pero están riquísimos. Si existen las vidas pasadas, creo que fui gallega. Pois ao mellor sí, non vayas a pensar. Saludos a Felipe, que tiene 4 años y siempre ve tus vídeos conmigo. Pois hai que dar un bico a Felipe. Felipe, mira, un corazón para ti e mándoche un bico. 4 anos, mirando os meus vídeos. Que instructivo. O que non sei como o rapaz aguanta tanto tempo, Dios mío, mirando os vídeos. Porque eu penso que teñen que resultar aburridos, Con 4 anos non se mira Peppa Pig, esas cousas. Ou pouco yo. Eu non sei se dicen que vivo nun pobo de Ribadavia, Francelos. Pois María del Pilar, fixeches moi ben, Ribadavia é moi bonito, teño pasado por ali, pero xusto o pueblo, Francelos, non me sona de nada. Vou ter que parar máis polo camiño. Boas tardes, comunidade, Pura Dolo acaba de chegar. Os teus vídeos están super recomendados. Gracias, Carlos. Un bico tamén para ti. Saludos da Suíza. Agora vou ter menos tempo para ver os teus vídeos. E logo por qué? Non nos deixes así que intriga. Vitante. Non nos deixes que intriga. A min dime por que vas a ter menos tempo. Porque ahora empezas a traballar e xa non tens tempo, ou porque vas a ter un bebé e non vas a ter tempo. Eu quero saber que foi o que pasou aí. Buenas tardes desde Asturias, aquí nos acompañou Lorenzo todo el día. Saludos a Lolo. Moi ben. La dueña de la herboristería moi riquiña, ella los dona. ¡Que guai! E despois os clientes le llevan máis para seguir donando. Bueno, Ana, donde é? A esa muller aí que facer propaganda da tienda que lleva todo o mundo a herboristería. Por favor, iso é maravilloso. Qué buena idea ha tenido la señora de la herboristería. Totalmente de acuerdo contigo, Elvira. O sea, paréceme fabuloso. Son super pementos. Os de Arnoia, son máis grandes, sí. Nusca, son intolerante á caseína. Será que podo consumir, que decir? Mira, Filomena, eu non son médica, non vou a ser eu a que che aconselle ou che desaconselle comer algo cando aínda encima eres ou alérgico ou intolerante ou así. Iso que é mellor, yo vas a ter que preguntar é o teu médico ou médica de cabeceira, porque é que che vai a recomendar de verdad. Eu non sou ninguén para dicirche que poidas ou non poidas tomar un medicamento, un produto, un alimento que aínda encima nunca tomas, que eu che diga sí ou non. Non me gusta facer esas cousas, sabes? Porque unha que non estou segura, porque eu non son médica, e outra que podería cometer un error. Estamos falando da túa salud. Entón, eu con iso non me arriesgo, non me asojo nin... Non. Filomena, a túa médica de cabeceira. Ola, teño unha horta con frutales, dinos aquí, vamos a entrar xa, vamos a remangar e vamos a empezar a traballar. María Dolores, dinos, ola, teño unha horta con frutales de todas clases, teño limoeiros e naranxos, pero mandarinas xa levo 3 e nada, se non me morren os árboles, me salen mandarinas raquíticas e se abren todas. María, mira, se levas 3 frutales e os 3 ou che morren ou che salen demasiado pequenas e se che abren todas, temos aí un problema, ademais, moi localizado. O problema é o seguinte. Primeiro,
estou segura que estás plantando o mandarino sempre na mesma zona. Esa zona, polo que sea, o mandarino non lle vai ben. Ou porque é terra moi dura, ou porque ten moito sarso, ou porque é demasiado húmeda, ou porque hai algún tipo de bacteria nese cacho de terra, non ten por que ser en toda a horta, que lle está afectando aos teus naranxos e que os está matando. Vas a volver a escribirme e vasme a dicir de que maneira morren, como van morrendo pouco a pouco. E dime se ese sitio no que plantas, se os plantas sempre no mesmo sitio, dime se está demasiado encharcado agora no inverno, porque no verán xa sabemos que non. Ou se é un terreno demasiado duro. E en riba deso, axúdoche a darche unha solución máis acertada, porque senón podería botar falando de naranxeiros todo o que queda da hora do directo. Entón, se máis concreta, dime se sempre os plantabas no mesmo sitio e como iban morrendo, se cando arrancabas a raíz estaba negra ou podre, ou non tiñas raíces das blanquiñas, que son as raíces que alimentan ao árbol, ou dime se simplemente foron morrendo pouco a pouco e todos abrían as mandarinas. E así se che dixo unha cousa máis. Los pimentos de herbón son pimentos de herbón e arnolla, non se poden comprar, saben moi distinto uns dos outros, pero están os dous vos. Os pimentos de herbón e de arnolla non se poden comprar. Saben moi distinto uns dos outros. Comparar! Non se poden comparar. Non, claro. É que debeu ser o corrector que che puxo comprar, non se poden comprar. Estou totalmente de acordo contigo, non podo estar máis de acordo. Son moi diferentes, pero os dous saben a pimento. O sea, ningún dos dous ao comelo che sabe unha mandarinas. Os dous saben a pimento. Non sei, a min o da arnolla pois ten un sabor como un pouquiño máis intenso. A min gústame que o pimento de herbón, por exemplo, teña un toquiño a mellor picante, non os de final de temporada que hai que parecemos dragóns, eses non, pero a min gústame que sí que teña un pouquiño picante, porque senón non me saben tanto a pimento como me saben os da arnolla. Sonme como máis intenso en sabor, sin chegaren a picar nunca, porque os da arnolla non pican. Entón, sí, non se poden comparar, pero, bueno, os dous saben a pimentos, Nusca, todos eses povos son da contorna do Ribeiro. E dinos Pilar, este lunes pasado arranqué con la siembra de tomates en semillero, perfecto. Bueno, mejor dicho, en tupper. Vale, nos tamén, fixástelo genial, Pilar. Y hoy ya los puse en la tierra. A ver. O lunes pasado sembrastes tomates e unha semana despois xa os tiñas para trasplantar. Iso non xo creo, Iso é mentira, o sea, mentira, coche. É imposible que nunha semana os tomates tían para trasplantar. Ou eu non entendín o mensaje. Hoy ya los puse en tierra porque ya germinaron. Non é que os trasplantaras para o sitio definitivo, simplemente é que cada plantiña plantástele unha maceta un pouquiño máis grande, ao mellor. Quero pensar que é iso. Sí. Genial, o sea, genial. Hola desde Lousame, Vicos. Hola, a Calleja. Gracias, Nusca, porque me saltou o comento. Vale, non sei a que te refieres. Moi bo día desde México. Luz, moi boa tarde. Esas son das dúas persoas que se pronunciaran desde México. Lindo. Moi ben vida. Moi boas tardes, Nusca, e todo. Hombre, Susa Rilo, que tal? Sou ya moito vechia, mais teño unha horta moito grande e teño que aproveitar o tempo que está bon. Non sei se é portugués, pareceme que sí. Son, non sei que é que há, mais ten unha horta moi grande. Son moi velliña, pode ser que sea moi velliña, mas ten unha horta moi grande e ten que aproveitar o tempo que está moi bo. A verdade é que sí, vitante,
hai que aproveitar o tempo, que a verdad que como, non sei de onde eres ti, pero aquí choveu tanto en diciembre, en xaneiro e en febreiro, que foi imposible facer traballos. Entonces, agora, en marzo, temos todos os traballos que non fixemos en 3 meses, temos agora os traballos deses 3 meses para facer, e máis os de marzo tamén. Así que quedanos moito traballo. Hola desde Argentina, que tal, Andrea? Moi boa tarde. Son de Malpica, os naranxos e os limóns preciosos, e me dan moitos. Claro, pero faltanos saber onde plantou os mandarinos. Mi abuela, cuando le salga la jubilación, este vídeo, que está siendo máis largo, ahora nos sale hipear. Mañana en diferido hai que mirar, seguro que sale. Ignacia, moitísimas gracias polo de hipear, porque eu non o sabía, tuve que ir a mirar a internet que demo era eso de hipear, porque non tiña nin idea. É como facer un retweet do meu vídeo para que o poda ver máis xente, que teña como máis alcance. Vou explicar unha cousa, mira. A miña vida laboral cambiou bastante no último ano. E antes facía moitos máis vídeos para poñer aquí en YouTube, que eran largos para explicar cousas e así. Entón, fixenme autónoma e surdironme moitos traballos, moitos. E un pouquiño sí que abandonín o canal de YouTube. Non era capaz a ter tempo ningún día da semana para facer vídeos largos. Entón, chegou un momento que tuve que tomar a decisión de que tiña que deixar cousas atrás, porque, desde logo, o canal de YouTube non o quero deixar, estaba abandonando. De feito, cando as estadísticas do meu canal estaban indo todas ben cunha flecha cara arriba en verde, están indo totalmente cara abaixo cunha flecha en rojo, o sea, vai fatal. O canal de YouTube vai fatal, fatal. E a maior parte da culpa teño eu por non facer vídeos grandes. É só poñer os vídeos pequenos que fago para poñer en Instagram e en Facebook e así. Entón, pero iso vai a cambiar, porque eu non quero deixar o meu canal, e a partir de agora tuve que deixar algúns traballos que Xavier xa me está dicindo, sí, deixastes nos anos. Pero claro, algo tiña que deixar. Era imposible abarcar todo e non podía ser. Entón, a partir de agora, xa vou a retomar os vídeos largos para que poidades hipealos, retuitealos, compartilos e enseñarvos todas as cousiñas que me quedan por enseñarvos da horta, da miña gastronomía, das nosas tradicións, cultura, bueno, na miña línea, como sempre. Así que moitísimas gracias, Ignacia, por mañán ir a mirar se en diferido podes dar ao de hipear. Eu escribo dende Ponte Sampaio, fai tempo que te sigo, pero é o primeiro directo no que estou. Gracias por todo o que compartes. Que chea de xente nova hai hoxe, sin embargo, só hai 150 personas aquí. Por certo, dadelle ao me gusta, que faltan 40 personas por darlle ao me gusta. Veciña significa viaje en italiano. Era italiano! Elvira, ti sabes de todo. O sea, sabes contestar de todo. Elvira, a partir de agora, xa é a miña secretaria. Xa ascendestes, Elvira, secretaria profesional, porque me axudas en un montón de cousas. Así que era italiano. Ah, que guai! O sea, que me estaba falando desde Italia. Que guai! Moi boa tarde, Nusca, que feliz. El outro día Lolo quitando hierbitas en la huerta como se fuera un tractor. Que ganas de sol tiñamos, sí, Florentina, a verdade que sí. Mañán xa vou a facer un vídeo de vamos a sementar as patacas, de como cortalas, como preparalas, como enterralas, como curalas, como sanealas, como picalas, como enterralas. Mañán farei o vídeo xa da sembra largo, un vídeo largo das patacas.
cheguín tarde, estaba na horta facendo semilleiros de tajetes e a raíña Margarita. Tamén eu os teño, mirad, onde non os vedes, claro, porque os teño na ventana por fora, pero agora xa casi de noite, víanse antes, pero agora non se ven, tamén fixen eu os meus semilleiros. Di Nieves Álvarez e di moi ben que se lle dou ao like. Nieves sí que sabe, Din que os propósitos da vida son plantar un árbol, ter un fillo e escribir un libro. Pois, e compensa plantar moitos árboles, ter máis de un fillo, co de escribir un libro, ou faltame aínda escribir un libro? Porque eu xa sei que hai moita xente que mo está despedindo, pero non teño tempo, pero non descarto a idea, o sea, porque eu xa sei que eu non sei máis que os que saben máis que min, pero sei o suficiente para poder axudarlle a moitísima xente que sabe menos que min, xa sexa por falta de experiencia ou porque nunca plantou na terra ou por... Eu levo toda a vida plantando na terra, o sea, nacín na horta, entón non o desboto, para min vai a ser un dos propósitos que teño, pero ese sí que é a largo plazo. Penso que escribir un libro non é tan fácil, ordenar as ideas é máis difícil aínda, non descarto escribir un libro, pero, bueno, fareino. Buenas tardes, Nusca, que me gusta verte en directo, a mí me gusta, está ya aí. Flora, un biquiño, Flora. Boas tardes, Nusca, e que alegría verte. Sempre vexo en diferido os directos. Tamén a radio. Mavi, pero estás en directo, Ahora mesmo ainda estás en directo, non estás en diferido, Os da radio... mira, xa nos escribeu o dos naranxeiros, mandarinas, e vámolo a aquelar agora. Begoña non sabía que tiñamos directo. Pois se non sendo os domingos que teña que ir traballar, directo vai a haber sempre, que a mí gusta estar aquí con vos. Vamos a ver, o da radio. Eu para ir ao programa da radio tiña que recorrer pois un montón de kilómetros. Pois non sei, pero uns 80 para lá e 80 para cá. Ou non son tantos, Concho, espera, serían 70 ou 60 e algo. Bueno, non sei, unha chea de kilómetros. E o da radio foi unha das cousas que tuve que cambiar por desatosijarme de tantos traballos, non? Porque a min ir á radio levábame unha hora de camiño para lá e unha hora de camiño para cá e outra hora de estar ali a chegar a tempo, a media hora do programa e despois recoller e todo eso. Bueno, pois eran 3 horas que me tiña que pasar indo e vindo no programa da radio. Entón, eu daquela puñía a miña cámara, o meu teléfono, e gravaba o programa da radio e deste xeito podía volo poñer no canal de YouTube, cando chegaba, editaba un pouquiño, cortaba e puñía as fotos que me mandaba descas preguntas e puñíamos o programa da radio. Pero o de ir en directo ali ao programa é algo que agora non fago, porque, pois eso, que tiña que quitar cousas e que tin eso. Pero non deixo de ir á radio, Eu sigo estando na radio. O que pasa que agora fago o programa desde a miña casa. Tuve que comprar o equipo para poder facelo desde a casa o máis profesionalmente posible. De feito, moitas de vós non vos destedes nin de conta de que non estou ali en directo, que é desde a miña casa. A min está me costando adaptarme porque ao non estar con Iago non hai esas miradas, non, que nos daban a risa con Antón, o sea, estar ali é outro mundo, o sea, mola moito, moito, moito facer o programa en directo ali, estando ali en persona. É moi guai, o sea, o máis guai. Pero a min pois non me cubría esas 3 horas de traballo para facer un programa de radio. Entón,
Pois estou non facendo desa casa. Que pasa que agora? Agora non teño a grabación. É verdad que os programas, a Radio Gallega, ponos, están todos en internet, o sea, se vas buscalo, valo a encontrar, pero é un programa que dura 4 horas, e eu non teño un programa no meu teléfono para poder cortar solo ese cachiño de programa. Entonces intentei pedirlo á radio, mandáromo, pero pesa moito, non son capaz de editalo. En fin, que tamén ides a notar que agora o programa da radio non vou a poder poñer porque non o teño grabado. O que sí estou pensando, a non ser que me deades outra idea, que estou esperando polas vosas ideas, dade máis ideas. Eu tiña pensado, por exemplo, facer vídeos cortos respondendo ás preguntas que me mandades á radio. Unha vez que respondo na radio, facer un vídeo respondendo a esas preguntas, por exemplo. Porque que non sei, non se me ocurre como facer co do programa da radio para poder poñérvolo, o sea, que o virades aquí e que escoitárades. Entón, se tendes algunha idea, pois molaríame escoitala. E agora vou a ir para atrás, sintindo a moito por todos estes millóns de mensajes, que vos agradezo moitísimo, e vou a ir hasta o das mandarinas. Espera, que xa non sei onde está. Eso xa o encontro. Nusca, non podes deixarnos a nós. Non. Os directos nos vou deixar, non. Os directos nos deixo, que a mí tamén me gusta estar aquí con vos. Para min é unha maneira de... A ver, eu con este directo non gano nada, pero é unha maneira de darvos as gracias por todo o que facedes por min ao largo da semana. O sea, para min é unha maneira de agradecer toda a vosa fidelidade, de estar aí, de compartir os meus vídeos, de velos, de darlle ao like, de comentar, de dicirlle a fulanito, non conoces a Nusca, pois mira os vídeos tal, o sea, para min é unha maneira de darvos as gracias. E a miña nai sempre me dixo que é de ben nacida ser agradecida. Así que eu, pois, esta é unha maneira de agradecervos. Así que non, os directos non os vou deixar. E dinos María Dolores, non os plantei no mesmo sitio, cambiainos de cada vez que traía outro, sécanme, e non sei por qué, porque o resto das árboles están moi ben. Este ano hasta me está florecendo o aguacate. Que guai! É que agora estamos aguacates cheiños de flor, se están cuajando. Están madurando os frutos e se están outra vez cas pujas novas. Bueno, pois gustaríame moito ter tamén fotos de como van secando eses árboles, porque me parece a min que sequen como. De repente póñense castaños e se lle botas a man a unha ponla, plac, así, parte. Ocúrreseme que ou está enfermo o sitio, e que se o cambiastes de sitio non me cadra moito o meu diagnóstico, vamos a ver, mandarineiro, que non se me ocurre un patrón que poda abarcar todos eses problemas, pero mira, supoño que sabes, vou che dar todos os consellos que se me ocurren, vou vos a dar. Supoño que sabes que non se pode enterrar o inxerto. Os mandarinos non suelen ser tan altos cando se compran como un mandarineiro, como un naranxo, perdón. Hai naranxos que compras e teñen 1,5 metro de alto e veñen frondosos. Os mandarineiros non suelen vir así, suelen vir un pouco máis chiquitíns. Entón, supoño que sabes que todos os frutales que compras non son de pepita, non son de cuña, son inxertados. Me imagino que sabes que o inxerto non se lle pode enterrar. Esa é unha. Despois, cando compramos un árbol, vai a quitar o sonido ao chisme do teléfono, Dios mío.
cando compramos un árbol, ven con unha cantidad de terra, non? Pois nunha maceta ou nunha malla tipo rejilla que hai que quitar, non se pode plantar con eso. Eso para empezar. Cando facemos o burato donde imos a plantar o árbol, o que hai que intentar é que, polo menos, 3 veces máis grande sexa o furado. Si a terra que trae o teu frutal que compras, ou poño aquí o frutal, si este é o cacharro, tens que facerlle unha cova así hasta aquí, hasta aquí, hasta aquí, quero dicir, ten que ser unha cova o triple de grande do que é o cepellón no que veña o árbol. Despois, se as raíces están moi xuntas, moi compactadas e teñen espirilación, ou sea, que empezaron a facer como un esmeril, porque cando a raíz chega á maceta e non ten pa onde salir, o que fai é empezar a girar alrededor da maceta, iso é malísimo, o sea, ese árbol vai a costar moitísimo estirar as raíces. Tens de quedar cunha manqueira, quitarlle toda a terra, se é este caso, antes de plantalo. E, cando teñas a cova o doble mínimo, o triple estaría guai, tanto de fondo como de ancho, cando teñas a cova preparada, esa terra que quitastes, tela que mezclar con arcilla expandida, con arealita, vermiculita, bueno, non porque son carísimas, pero un pouco de gravilla, por exemplo, eu vou mo económico porque é o que fago eu, non vos vou recomendar botarlle vermiculita porque é carísima. Entón, vale nos arcilla expandida ou vale gravilla normal. Ou un pouco de area, para que non, se é unha terra compactada, que non estea tan compactada e que as raíces estean máis aireadas, mentras os 2 ou 3 primeiros anos de vida do árbol no trasplante non teñan moita dificultad as raíces, que non se topen con un muro, que non se topen con unha parede, porque senón as raíces non son capaces a furar, nin é capaz a alimentar o árbol. Non sei. María Dolores, mira, estaría genial que si tes unha foto de como che foron morrendo os árboles ou así, que me mandes á radio, mándame á radio, Calleja, porque tendo as fotos podo ver millor, diagnosticar, e está genial que cando me mandedes fotos á radio non mandedes unha, mandade as que necesitedes mandar. É un WhatsApp normal. Podedelo ter nos vosos WhatsApps como o de María, o de Jesús, o da AMPA, o da Radio Calleja de Nusca. E aí podedes mandar as fotos que necesitedes mandar hasta que vos pensedes que pois esta tamén lle fai falta, esta tamén lle fai falta. Despois eu selecciono. Eso sí, que estean nítidas. E cando me mandedes unha consulta á radio, mandádeme o problema de cerquiña, mandádeme o de máis lesos e mandádeme unha que sea panorámica, que se vexa o problema que me queredes preguntar, pero que se vexa toda a horta arredor, para eu visualizar un pouquiño máis como é, sabes? E dicide sempre de onde sondes. A ver, madre mía, que de mensajes. Bueno, vamos aquí. Nusca, é difícil monetizar os vídeos de YouTube se os músicos apenas cobran algo das plataformas como Spotify, etc. A ver, eu estou monetizando os vídeos, pero, bueno, os vídeos que monetizo, que me pagan algo por eles, son os vídeos largos. A ver, os cortos tamén, pero dan menos porque, claro, os vídeos cortos son de 1 minuto, e 1 minuto os que meten aí a súa propaganda non lles interesa tanto, a mellor, sabes? Entón, claro, nos vídeos largos sí que se monetiza en YouTube, non é difícil. O difícil é manterte na permanencia de seguir poñendo sempre contenido novo. Polo menos para... A ver, en YouTube somos máis de 50.000 personas no meu canal. Suscritas. Que deberíades de mirar se estades suscritas. Porfa, que eso sí que non vos costa nada. Suscribirse solo é darlle ao pitoco onde pon suscribirme. E se che aparece, en vez de suscribirme, apareceche suscrito.
Deberíalo de mirar, porque moitas veces, a min pásame tamén, que miro vídeos de xente e non me dou conta, que non estou suscrita. Entón, que vos acorde que sí que se hai que suscribir, Nusca, uns vídeos de contestar preguntas como o que fixeches do Kéfir son moi instructivos e ao mesmo tempo para recoller mellor a información. Pois sí, eu penso como Ángel, as preguntas somos 55.500. Facía tempo que non miraba nin os suscriptores que estábamos en... Gracias, Carlos. Ti tamén se vas a ser o secretario preferido. Se temos secretario e secretaria, moitos mandatos vou a daros. Hoxe estou que lo doi. Hola a todos, por fin no directo. Estuve bastante tempo fora. Pois, benvida, Elizabeth Rodríguez. Conseguín o horto urbano en Lugo. Que guai, enhorabuena, mi má. Para min iso é unha noticia super fermosa. É que o dos hortos urbanos tiña que ser por obligación, pero por obligación de parte do goberno, obligar aos ayuntamientos, aos concellos, a adquirir uns terrenos e habilitalos para facer hortos urbanos e cederllos á xente, pero non por 2 anos. Unha cesión de 2 anos dun horto non é nada. Cedelo por 5 ou 10 anos. E debería de ser obligatorio, porque en todas as cidades hai periferia. Na periferia sempre pode haber unha leira que o ayuntamento pode comprar para facer este tipo de... Porque a xente quere plantar. Bueno, pois eso, maravilloso, así. Alégrome moitísimo, Isabel, por ti, enhorabuena. Avante co teu terreniño novo. Hola, Nusca. Hola, que tal, Olic? Hola, Nusca. Non che puden ir a ver a Muros, Alfredo, porque estaba de viaxe. Foi unha pena. En outra ocasión, a ver se teño máis suerte. Un saludiño desde Lira. Pois mira, era ao lado, Bueno, pois Alfredo, a ver se temos ocasión noutra ocasión, valga a redundancia, que, por certo, vamos a dicir unha cousa que teño aquí apuntado para non me olvidar. Este sábado, día 7, collede lápiz e papel e apuntadio, porque este sábado, día 7 de marzo, das 7, ou sea, as 5 da tarde, vou estar en Combarro, en Pontevedra, na Casa da Comunidade de Montes, Regas dos Agros. Organiza Paula, non sei se a conocedes, que é de Alpe, Comercial Alpe, que é unha tienda agraria de toda a vida, que ten unha en Combarro e outra en Pontevedra, ten 2 tiendas. Bueno, pois organiza ela, e vai a ser, vou estar ali, pois ás 5 da tarde, este sábado, día 7, pero hai que anotarse, ou sea, ides por ali pola tienda ou mirades en internet, poñedes Comercial Alpe, e xa vos sale, xa vos vai salir un teléfono para chamarlle. Bueno, pois chamadeslle e anotadesvos, porque é previa inscripción, porque hai unhas plazas, non sei se son, limitadas son, porque todos os sitios teñen aforo limitado, pero que sepades que vou estar en Pontevedra, en Combarro, en Poio, en Combarro, en Pontevedra. Non sei moi ben onde é a Comunidade de Montes Regas dos Agros, pero que vou estar aí. Así que a toda a xente que seades de por aí de Pontevedra ou teñades gana de viaxar e tal, vémonos este sábado. Comercial Alpe, como sona, poñédelo en Google, xa vos sale o comercial, e aí tendes o teléfono donde chamar para inscribirvos. E agardo por vos. Ali estaremos. Que guai! Si mal non recordo, en Lira visitei un hórreo moi longo. Non recordas mal, Carlos, recordas perfectamente. Ou se tes a memoria moi recordadora, porque tamén fostes tío que dixo, si non recordo mal, en Arnoia tamén hai uns bons pimentos. Moi ben. A ver, dinos, María Dolores, xa non hai fotos. A última mandarina que me morreu, fixen unha paella con el. Fago todo o que me dis en todos os árbores. Creo que me rindo. Teño unhas naranxas buísimas. Moitas gracias.
non te rindas, María Dolores. Vai o último consello. Se sempre compras o mandarino no mesmo sitio, cambia de sitio. Vai no comprar ao sitio máis lonxe que podas. Porque ao mellor, quen está facendo ese tipo de esqueje, ese tipo de inxerto, ao mellor non os está facendo tan ben e a culpa non é túa. Ao mellor non están tan ben insertados ou usan un pé de inserto, sabes que cando se fai un inserto, úsase un pé de inserto, ou tamén se chama porta inserto, e despois o que é o frutal que queiras insertar. Bueno, pois ao mellor, se o compras sempre no mesmo sitio, pode ser que o porta inserto estea dañado, estea infectado ou tal, fixéronos e non se deron conta, e ao mellor pois ten un hongo ou porta inxerto. Entón, o meu consello, non desistas, que che vale un frutal 8 ou 9 euros ou 10, compra, pero en outro lado totalmente diferente. O día que vayas a Portugal ou o día que vayas a outro sitio diferente, compra o mandarino e planta, faime caso, porque ao mellor tamén pode ser eso. Se faz moitos vídeos cortos, non poderías facer un largo de vez en cando pegando un detrás do outro. Xuntando quizáis por temáticas similares. Sí, pero sabes que pasa? A ver, pois ao mellor o que di Mónica non estaría mal. En vez de facer vídeos de 1 minuto contestando unha sola pregunta, pois ao mellor facer un vídeo de 10 ou 15 minutos solo, contestando, pois, 10 preguntas. Bueno, 10 non, porque a mí non me dá tempo a contestar unha pregunta nun minuto, porque se sabedes que me enrollo máis que unha persiana, pero ao mellor estaría mellor que vídeos cortos. Gústame a idea, oístes, Mónica? Mónica Carana, moitísimas gracias. Creo que vou facer esa opción de facer un vídeo de 10 minutiños e contestar, pois, esos 5 preguntas. Ese sí que está guai. Eso mólame. Vamos por aquí. Nosotros sí que la entendemos, Karina. Con Barro é precioso. Teño padriño, sí que é precioso. É un dos lugares máis bonitos de Galicia. Bueno, un dos 50.000 lugares máis bonitos que ten Galicia. Hola desde Castro de Xián. Hoxe non chegou. Pois, Cristian, que tu vetes a facer? A nós, contanos que tu vetes a facer, porque a min que me digas que non ven Maripuri, bueno, para que non veña Cristian ao directo, necesitamos unha explicación. Contanos que foi o que pasou, Cristian. Se está todo ben, se non está todo ben, a min contame. Penso o mismo co do terreno. A xente disfrutaría. E máis non é iso, milagros. Eu sei de boa tinta que hai moita xente en lista de espera, esperando a que se lle acabe a cesión aos que xa teñen a hortiña para coller o cacho ese de horta. É que é moi triste, porque que traballo lle costa o ayuntamento? Canto lle vale unha leira? Non ten por que ser edificable, non ten por que ser un terreno que sea moi valorado, nin que teña unhas vistas espectaculares, con que non teña ao lado eucaliptos, digo polas raíces dos eucaliptos, ou tal. Que traballo costa? Canto lle vale unha leira? 4 ou 5.000 euros? É que é iso para un ayuntamento, que non é nada. A parcelalo, poñerlle a juiña para que todo o mundo teña como regar as súas hortiñas e ceder eses terrenos. Eu rompo unha espada aquí a favor de que se preparen terrenos en todos os ayuntamentos do mundo para darlle á xente que non ten, que non todo o mundo ten terrenos e non todo o mundo ten hortiñas. Eu sei de xente, teño alumnos e alumnas, Xavier e Lorena, que é máis xente que están encantados co seu cachiño de terreno de cesión do ayuntamento, de horta urbana, pero claro, en pouco tempo quitan ya, e despois, cando xa estás acostumbrada a plantar as túas lechugas, despois como volves para la nada? Me se aquelou isto, Dios mío.
Estades aí todos? Estades todos ben? Lastimouse alguén ao caer a chisma da tablet? Isto foi que me emociono moito e doulle así. Ay, Dios mío. Bueno, buenas tardes, Nuska. Me he perdido el principio del directo porque estaba viendo el vídeo de la tortilla de millo. Chámase Parroeira. Un saludo, tú sí que vales. Lolic, pois xa sabes, despois a ver o directo en diferido. Ven á Estrada, por favor. María Souto, eu iría encantada á Estrada. Non conoces a alguén da Estrada que se interese? Mira, eu este de que vou a ir a Lía con Barro este sábado, pois é unha persona que dixo, pois eu quero traer a Nuska, porque lle gustan os meus vídeos, porque lle gusta a maneira que teño de explicar, e por facerlle como ese cariño pos seus clientes e clientas, que non hai que ser cliente da tienda para ir, só hai que anotarse. O que pasa que para cubrir os gastos, o que fai é cobrar unha pequena entrada de 3 euros por persona, que tampouco non é que sea moita grande cousa, e así axúdalle a sufragar o gasto meu. Eu vou encantada a onde me chamedes. Non conoces alguén dunha tienda que teña un agro ou que teña así a que me queira levar? Poutillo, e xa está, que faga así como fixo Paula de Alpe, e xa está. Con ter sitio, porque agora en abril non teño moito sitio porque vou andar a 100.000. A ver se en marzo acabo de poñer a horta. Segues aí, vale. Mataches a tablet. Que va, muller, que va? Que te ha pasado? Non pasou nada, O que pasa que da emoción de darlle así a tablet, pois vénseme de volta, porque non lle teño un chiringuito de que estea quieta, así, pousada. Entón teño apoiada nun chisme, de tocarlle moito, pois dixo, vou ir de volta. A miña consogra, en Vigo, teñen a horta urbán e están felices, como non van a estar. Casi me ha asustado. Lo siento. Gracias por estar outro domingo máis con nós, non? Marga, gracias a vos por estar comigo un domingo máis e o resto da semana tamén. Aquí a agradecida son eu. Que xa pasou a hora. Sería estupendo que todos os ayuntamientos siguieran tu sugerencia. Vou a facer un vídeo facendo esta exigencia. Aviso a todos os ayuntamientos de todo o mundo, en especial aos de España, concretamente aos de todo Galicia, e vou non facer. E vos republicádelo, a ver se chega a todos os alcaldes e alcaldesas do mundo, e que fajan isto. Buenas noches, Nuska e tropa, que paséis unha hermosa semana e que trabajéis mucho, que hai mucha faena en todos os terrenos. Estou totalmente de acordo, Pilar, que temos moitísimo traballo. O estoupido chegou a Buenos Aires. Porque é o que se chama efecto mariposa. Unha mariposa bate as alas e no outro lado do mundo chega un huracán. Pois foi o que pasou. Caeu aquí a tablet e a vibración chegou a Buenos Aires con un estoupido. A ver se falo con algunhas, tes razón. Claro, fala aí con alguén e xa eu, tendo día libre, vou. Nieves Álvarez desde Vigo, un biquiño, estamos contigo, moi boa idea. Pois vou a facer o vídeo ese, buenas noches, Nuska, toda a comunidade. Un coscorrón nos hemos llevado desde Cantabria. Sorry, I'm so sorry. Pois nada, Mar, que estaba aí toda caladiña, Mar entrou, saludou, dixo de darlle ao like, e agora dinos hasta luego, Lucas, e na máis. Estaba aí solo escoitando. Mándoche un biquiño tamén, Mar. Bueno, a Mar ou co alcalde, fala con quen queires, ti fala con quen queires. Que rápido pasou a hora. Que guai. Nuska teño un caqui deses blandos como tomates riquísimos, fai 2 anos deu por primeira vez, é genial, o ano seguinte tamén, pero este alto picou unha mosca da fruta, que podo facer? Vou a ter que facer un vídeo dicindo
como tratar a mosca da fruta. Vou non ter que facer, non. A miña idea é facer un vídeo explicándovos todo sobre a mosca da fruta, que hai varias, chamase tamén mosca do Mediterráneo, pero o normal é que sexa a Ceratitis capitata. Eu sei que é un nombre así un pouco raro, pero si vos lo vou dicindo continuamente, ides vos a acostumbrar a ele. E ides a acabar dicindo fácil, en vez de chamarlle a todo mosca da fruta, chamémoslle polo nombre. Chámase Ceratitis capitata. Xa farei un vídeo sobre a Ceratitis capitata, como prevenila e como evitar que nos pique a fruta. Agora vámonos a dedicar a podar, a cortar erva, a preparar os bancales, a vaciar as composteiras e a empezar a plantar de todo porque vamos como pisados de tempo. Bueno, xentiña, un biquiño cando tiraste dun mandarino que está moi bonito, cheo de pinchos e de semilla, dar a mandarinas ou terei que insertalo. Os frutales que se plantan de pepita ás veces non salen tan ben como esperemos, pero ti ten paciencia, que teña pinchos non ten nada que ver, porque os pinchos é unha modificación genética que se lle fai para que non teñan tantos, pero é algo característico de todos os cítricos, limoeiros, naranxos, mandarinos, o que pasa que é modificados genéticamente para que non teñan ou tan grandes os pinchos ou para que non os teñan. O sea, é unha característica deles. Eso non significa que non che vai a dar froito. Así que deixo a medrar e para a semana ou máis para diante falamos. Alfredo, Miquiño, moitas gracias, querida xentiña, por estar aquí, por seguir apoiándome a pesar de non facer tantos vídeos como antes, pero xa vou a retomar toda a miña actividade videográfica. Un biquiño, xentiña, un biquiño.